Neste vídeo vaise facer unha introdución breve á análise clúster. A análise clúster é unha técnica de agrupamento. Que significa iso? Significa que se nós temos datos duns individuos con unhas características medidas por unhas variables, neste caso, por exemplo, serían dúas, imos intentar agrupar os individuos por proximidade, o sea, o que se representa nesta gráfica. Conseguimos con a análise clúster 6 grupos que acercan ou que clasifican os individuos según características cercanas, características medidas por estas dúas variables. Esa é a idea, ese é o obxectivo da análise clúster, agrupar individuos. Ben, máis características. Neste caso non estamos intentando explicar unha variable, nin unha diferencia. Por lo tanto, non vai haber unha variable explicada, todas están ao mesmo nivel. Digamos que todas serían o equivalente a variables explicativas dunha regresión, solo que non hai nada que explicar, simplemente formar grupos de proximidade. Entón, que podemos facer con eles? Pois, por exemplo, identificar as relacións entre individuos ou clasificarlos por cercanía, vese como se relacionan según valores das variables, que variables están relacionadas e de que forma. A análise clúster axuda a interpretar eso. Realizan unha clasificación. Por exemplo, temos datos de clientes, podemos clasificar por tipos de clientes. E despois, reducción de datos. Simplificar datos, se temos unha mostra moi grande, podemos simplificarla realizando análise clúster, quedándonos solo con uns poucos datos de cada tipo que obteñamos na clasificación de análise clúster. Inconvenientes. Primeiro, é descriptiva. Non ten asociados contrastes para propiedades e características. Non é habitual contrastar, por exemplo, a existencia de grupos, aunque si existe esa posibilidade nas técnicas clúster máis modernas. A tradicional é simplemente descriptiva, non contrasta nada, o cal implica que non permite confirmar teorías que teñamos a priori. Segunda, bastante importante, é sensible ao método que usemos. Hai distintas formas de facer a análise clúster, distintos métodos. Cada método pode darnos un resultado diferente. Eso é problemático, porque cal é o máis correcto? Existe esa duda. Entonces, eso tamén se ve como un inconveniente. Despois, sempre dá resultados. Isto que parece unha ventaxe, en realidade non é. Sempre dá resultados significa que, aunque non existan grupos reales, a análise clúster vai nos dar. Despois terá que ser o noso criterio que decida se eso se responde máis ou menos coa realidade. A análise clúster non se para neso, simplemente di o que consiguen é isto e nós teremos que decidir se eso pode ser real ou non, según o que coñezamos do tema. As técnicas de análise clúster clásicas sepáranse en dos grupos: os métodos xerárquicos e os non xerárquicos. Os xerárquicos, a súa vez, aglomerativos e divisivos. Para ver o que son os métodos xerárquicos, podese entender ben observando un dendrograma. Un dendrograma é unha gráfica que nos di como se foron realizando os agrupamentos. No método xerárquico aglomerativo, partimos de todos os individuos. Cada individuo é un grupo separado. Entonces, medimos a cercanía, a relación, por exemplo, neste caso, esta debe ser a que os que están máis relacionados. Isto forma un grupo. Primeiro paso. Segundo paso, volvemos a medir a cercanía entre ese grupo e os individuos e escollemos, posiblemente un novo grupo. Estes dous individuos van producir un novo grupo. Repetimos o paso e integramos outro individuo ou fusionamos dous grupos, que a medida que avanzamos vais a facer con máis frecuencia.
Eso é un método xerárquico aglomerativo. Partir de todos os individuos e ir unindo un a un hasta chegar a ter un solo grupo. Está claro que o objetivo non é ter un solo grupo, senón decidir con cantos grupos nos quedamos, pero de momento, para describir o método, esa é a súa filosofía. Partir de todos os individuos separados e iros agrupando por proximidade, según os valores das súas variables e unha distancia. Empezase cos individuos, síguense con grupos, por exemplo, esta sería a unión deste grupo con este. Entón, dendograma, unha vez visto os métodos, a idea do método xerárquico, será unha cousa máis. Isto é agregativo. Divisivo é ao revés, partimos cun solo grupo e ímolos separando hasta chegar a todos os individuos separados. Aunque é menos usado, o máis habitual dentro dos xerárquicos son aglomerativos. Ben, o dendograma en sí mismo vai representando as unións que facemos. Sabemos que esta é a primeira unión por distancia e a distancia que se unen ben medido no eixe Y. Por exemplo, Florida e North Carolina únense a unha distancia aproximadamente de 40, o mismo que este grupo con este. Entón imos vendo as distancias que se van unindo e os saltos que se pega entre cada unión. Eso tamén vai ser importante a hora de decir cantos grupos queremos. Isto é o dendograma, un resumen de como se van unindo os grupos nun clúster xerárquico. Ben, que pasos previos necesitamos cando facemos un análise clúster? Primeiro, decir que variables imos usar. O método en sí non dá ningún criterio, simplemente temos que escoller as máis apropiadas para o tema que tratemos, a forma de seleccionadas. Tamén hai que ter en conta unha cousa, a multicolinearidade, o sea, que haxa correlación alta entre variables, porque a correlación alta fai que as variables correlacionadas teñan máis influencia na formación do grupo e oculten as demais. Outro aspecto importante, unha vez que temos xa as variables, é a detección de anómalos, o sea, atípicos, porque poden afectar a formación dos grupos. Entón é interesante ver a existencia e incluso o propio análise cluster pode ser unha forma de detectar atípicos que non se detectan facilmente. Cando temos varias variables, pode existir un atípico que non se ve nun diagrama de caixa, porque é a combinación de varias variables o seu efecto. Nese caso, a análise cluster tende a agrupalo por separado ou facer clústeres de un ou dous datos que non se integran cos demais. É tamén unha maneira de detectar atípicos. Finalmente, outro aspecto a considerar ao principio é se tipificamos os datos ou non. Sonse tipificar por o seguinte motivo: se temos datos de diferentes dimensións, imagina de unha variable entre 0 e 1000 e outra entre 0 e 1, a variable entre 0 e 1000 vai influir máis na creación dos grupos. A maior dimensión afecta ás distancias, entonces se influe no que conseguimos. De aí que se procure tipificar as variables, o que sea o máis frecuente, para que non exista ese efecto, para que todas estean ao mesmo nivel. De todas formas, non é obligatorio, porque pode haber situacións nas que se nos interesa manter unha diferencia, precisamente que se reflexe na elaboración de grupos. De todas formas, o habitual, o máis razonable, é tipificar. Reducir as variables a esperanza 0, desviación típica 1. Unha vez que temos xa preparado a análise e feitas as comprobacións previas, vamos co propio análise clúster xerárquico. En que temos que fixarnos? Que temos que medir? Que temos que ver? Tres cousas principalmente. Necesitamos unha distancia para medir as semellanzas entre as variables. Despois, algún criterio para unir os grupos, agrupalos ou desagrupalos. E despois decidir cando parar, con cantos grupos nos quedamos. Iso é tres aspectos que debemos considerar
según que usemos en cada caso, sobre todo o que cambia as técnicas de análise cluster e a forma de agrupar ou desagrupar. Ben, primeiro destas cuestións, medir a semellanza entre individuos. Son distancias as que se usan, ou un coeficiente de correlación. A idea de medir as semellanzas é ver cales están máis próximas, cales son máis cercanas. Por exemplo, este teñen unha distancia bastante grande. Estes dous, a distancia é mínima. Estes dous uniránse antes que estes outros. Ese é o que imos medir usando distancias. A cercanía entre individuos. Ben, esa cercanía, o máis habitual é usar unha distancia euclidia para datos numéricos. Mentres que para datos non numéricos pois hai unha amplia variedade. Aí sí que non é tan unánime. Entonces, distancia euclidia. Ou incluso coeficiente de correlación. Non é exactamente unha distancia, pero sirve para medir a relación entre individuos. Collemos os valores das súas variables e calculamos un R para ver como de cercanos están no seu comportamento. Entón, xa sabemos como decidir a unión entre individuos, pero cando unimos individuos empezamos a ter grupos. Como se une un individuo con un grupo ou dos grupos entre sí? Digamos esta situación, que está máis cerca? Este verde claro deste verde oscuro ou este pardo deste verde oscuro? Como decidimos eso? Aí é onde van a aparecer os distintos métodos de análise cluster xerárquico, según o criterio que usemos. Podemos usar medir a distancia entre o punto medio deste grupo con este e este con este, ver cal é o menor. É un criterio posible. Podemos calcular a media aritmética de todas as distancias. Podemos ver a distancia do punto máis cercano ou do punto máis distante. Eses son varios criterios. Outro pode ser, facemos a unión dos dous grupos e medimos a variabilidade en cada unha das unións propostas. A que teña menos variabilidade será a seguinte unión de grupos que fagamos. O obxectivo aquí neste caso é como decidimos que grupos se unen no seguinte paso. Entonces, esas son varias posibilidades. Por exemplo, encadeamento simple é unir polo punto máis cercano, completo polo punto máis distante. Encadeamento medio refírese a distancia entre os puntos, a distancia media entre os grupos. WAR é o que proba a fusionar dos grupos, mide a variabilidade das propostas e quérase que a que ten menos variación. O método centroide mide a distancia entre os centroides de cada un dos grupos. Personalmente, destes métodos o meu preferido é WAR, porque crea uns clústeres máis homoxéneos. Os outros tenden a crear clústeres de atípicos, un clúster grande ou dous e despois moitos clústeres con atípicos, cosa que WAR fai con moita menos frecuencia. De todas formas, sempre se poden probar 2-3 métodos e analizar o conxunto dos resultados, o que tamén é unha información posible. A terceira decisión a tomar é onde paramos. Cal é o número de grupos que podemos escoller? Un criterio, bueno, hai diferentes criterios, algúns xa con contrastes, pero non se nos centrar na regra de parada, que é o que resume o que nos interesa. Regra de parada significa, nun momento dado nos damos un salto nas distancias. Se analizamos as distancias a que se van unindo os grupos, vemos, por exemplo,
este grupo e este grupo únense a esta distancia. Eso significa que o salto que pegaron desde a unión anterior é esta. Este grupo máis grande, a unión é esta. De feito, isto é pasar de dos grupos a un, temos que dar un salto enorme, o máis grande, que se reflexe aquí nesta altura. Para pasar de 3 grupos a 2, serían 1, 2, 3, o salto que hai que dar é de aquí a aquí. A distancia xa é pequena, menor que a anterior. Para pasar de 4 a 3 sería o equivalente a 2, 3. Para pasar de 4 a 3, 1, 2, 3, 4. E desde aquí hasta aquí. Esas son as distancias, os saltos, perdón, de distancias de unión entre grupos. Con esta gráfica represento a esas distancias, como vai saltando. Entonces hai que fixarse nos saltos cando empezan a dar saltos grandes con respecto aos demais. Digamos que o tamaño dos saltos é máis ou menos estable hasta chegar aquí. Esta sería a primeira opción a escoller. 5 grupos, porque o salto para pasar de 6 grupos a 5 é relativamente máis grande que todos os anteriores. Xa moito máis claro para 4 grupos. Esa altura só é superado por a unión final. E 2 grupos pois non soe ser o habitual a considerar. Entonces, eso é a idea. Ver os saltos que se pegan entre distancia de unión e distancia de unión cando resulta máis grande que todos os anteriores. Pode ser neste caso esta 5 ou 4, o número de grupos que escollamos. Todo isto estuvo referido ao clúster xerárquico. Vamos agora ao clúster non xerárquico, brevemente. Non xerárquico significa que non imos ir unindo un a un. A filosofía aquí é, primeiro, decidimos cantos grupos se forman antes de empezar. Normalmente hai criterios teóricos que nos din, bueno, pois espérase que nesta situación teñamos tantos grupos, é unha posibilidade. Outra posibilidade, que fagamos un análise clúster xerárquico previo e que decidamos aí cantos grupos son os apropiados. Entón, teríamos os resultados previos con os grupos determinados e usaríamos ese resultado para decidir con cantos grupos facemos o non xerárquico. O principal destas técnicas é o K-means, K-medias. Ten tamén un equivalente con medianas e varios outros, pero mencionarei como funciona o clúster xerárquico de K-medias. A idea é, decidimos previamente cantos grupos se forman, entonces hai que poñer unha semente para cada grupo, que é unha semente, dar un punto de origen para cada grupo con un valor para cada unha das variables que describa un punto central dese grupo. Por exemplo, se fixemos antes un clúster xerárquico, podemos calcular os centroides de cada grupo e usalos como semente para empezar. Ben, con esas sementes o que se fai é asignar a totalidade dos grupos á semente máis cercana. Entón, teríamos que cada semente crea un grupo de puntos alrededor del ou alrededor dela, e así é como se crean os grupos en clúster non xerárquico. Unha vez que temos todos os puntos asignados, volvemos a calcular os puntos centrais en K-medias, os centroides, o punto central de cada grupo para cada variable, e repítese o proceso. Con esos novos valores calculados volvemos a asignar a totalidade dos grupos e así sucesivamente. Isto é o que se denomina unha técnica recursiva, porque vai facendo sempre o mismo, dando voltas alrededor do mesmo punto.
e vai facendo eso hasta que chega a unha certa estabilidade, hasta que os puntos cambian menos que un criterio que poñamos, hasta que conseguimos unha solución estable. Resumindo, esa é a idea das K-means. Decidimos previamente cantos grupos queremos, calculamos un punto central, unha semente para cada un deles e asignamos todos os datos. Volvemos a calcular o punto central, volvemos a asignar, así hasta que o resultado que obteñamos sea estable. Ben, para rematar, interpretación e validación. Como interpretamos os resultados, ou que nos pode axudar a interpretalos. Iso é válido tanto para xerárquico como non xerárquico. Temos xa os grupos formados. O máis práctico, representación gráfica, o máis rápido. Visualmente podemos ver as características dos puntos que pertencen a cada grupo. Iso é unha idea, verémoslo con máis detalle na práctica. Tamén, facendo cálculos, un análise da varianza, ver que variables, igual que se facía análise discriminante, ver que variables distinguen entre grupos. De feito, podes incluso aplicar un análise discriminante. O habitual aquí é usar variables diferentes ás que se usaron para o clúster. De feito, se facemos un perfil de compradores, usamos, por exemplo, cantidades compradas ou variables relacionadas con compra, podemos usar para interpretación pues, características demográficas, idade, sexo, residencia, etc. Entón, tres posibilidades para interpretación: representación gráfica, análisis da varianza e análisis discriminante. Validación. Hasta que punto podemos certificar que os grupos que formamos son grupos reales? Xa comentara antes que cada técnica pode producir grupos distintos. De aí que se comprobe que se pode facer análise con varias técnicas para ver hasta que punto hai estabilidade nos resultados. Se hai estabilidade, entonces é unha forma de decir que o que conseguimos ten sentido. Despois, separar en varias mostras e ver se en todas as mostras se consiguen o mesmo tipo de resultados, ou resultados con a mesma interpretación. Outra opción, digamos, peculiar e un pouco subjetiva, pero que tamén se usa, é a interpretación que consigamos. É unha técnica descriptiva e sirvenos para describir unha situación. Se a descripción que nos está dando dos grupos ten sentido ou é útil, entonces é un criterio que podemos añadir a hora de validar. Conseguimos estes resultados. É interesante porque nos permite comprobar o que tiñamos previsto, ou é útil de cara aos nosos obxectivos. Finalmente, se queremos extrapolar os resultados da nosa mostra na poboación, o único que podemos facer é usar teoría de mostras, ter unha boa mostra, ter unha boa representación da poboación total.